A ver, queda muy pouquiño. Manos arriba. A tapa está feita 18 minutos 24 segundos. Unhos artistas. Un aplauso grande para todos eles. Un novo récord. 2000 nacións de pulpo que van a sair de aquí. Un aplauso máis grande que o merece. Carballiño unha vez máis conseguiu o seu récord, a tapa de pulpo máis grande do mundo en 18 minutos 24 segundos. E agora toca de buscara, ¿no? Pues moitas gracias a todos e a disfrutara. E antes de marcharnos, por favor, outro aplauso para eles, que son os campeones. Despois xa sabemos todos, temos pulpo, temos viño, temos unha tarta de chocolate para chuparnos los dedos, temos pan de cea, temos de todo. A disfrutar e moitas gracias por participar en este evento histórico. More.